Estas imaxes que están a ver non se repetirán este ano en Vilagarcía. A Festa da Auga regresará cunha nova edición, pero o Concello anunciou que os camións de bombeiros e as mangueiras non estarán presentes. Outros elementos que colocábamos desde o Concello para Mallar non van a estar presentes, como esos elementos que había na Praza de Galicia e no seu entorno Conde Vallellano, Covadonga, que se poñían pois unhas torretas de auga con mangueiras e tamén se mollaba ali a xente que se achegaba a todo ese entorno de Praza de Galicia, pois non van a estar presentes. O Concello toma esta decisión debido á seca e aos incendios. Nesta zona igual non lle afecta a día de hoxe tanto como a outras, pero hai que facer algún tipo de medida. E tamén, bueno, o tema dos incendios da semana pasada dos xoves, bueno, pois está é un elemento que está aí que tamén pesou a hora de tomar a decisión. Esperamos hasta o final, hasta o que podemos, para ver se había algunha chuvia estes últimos días de agosto, non a houbo. Os camións e as mangueiras non estarán presentes, pero a Festa da Auga continúa. O festexo regresará ao seu formato tradicional. Tras a saída de San Roque, a xente poderá mollarse con auga das fontes ou a lanzada dende os balcóns. Nós tamén chamamos a toda a veciñanza ao uso deses outros artefactos da Festa da Auga máis artesanal, a través das pistolas, sulfatadoras, globos de auga, o caldeiro, non? Porque aparte queremos que é unha festa reivindicativa da auga como fonte de vida e de diversión. Para favorecer que a xente se molle, na zona húmida estarán habilitadas as fontes pequenas para a recollida de auga. As grandes inhabilitaránse para evitar os riscos que poden xurdir se a xente se mete dentro. Na zona húmeda haberá pois tamén o que si vamos a poñer son as fontes de botón, digamos, non? Estas nas que si lle podes dar para recoller auga nas pistolas ou nos cubos, estarán habilitadas para que, pois eso, se poda facer esa festa na que se mollan uns a outros. Eso sí que estará presente. Dende o Concello matizan que, aínda que non estarán os bombeiros, o resto da Festa da Auga realizarase con normalidade. Tanto o pregón como a saída do santo, a auga dende os balcóns e nas rúas e a apertura dos locais hostaleiros. Será unha Festa da Auga que regresará ás súas orixes.